Ola, que tal? Volvemos cos vídeos de repaso das unidades das distintas materias da escola, non? Hoxe quería regresar co tema da Unión Europea, especialmente porque o próximo mércores temos esa proba de avaliación na que trátase de que comprobemos o que demostredes tamén todo o que fomos aprendendo durante as últimas semanas sobre este asunto que creo que é bastante interesante. Creo que é un tema interesante que apetece coñecer un pouco máis sempre dos países que nos rodean, que son veciños nosos e que forman parte pois, desta organización tan importante. Eh, vou compartir aquí a presentación e imos facendo un pequeno repaso, polo menos polas partes esenciais deste tema 2 de sociais, de ciencias sociais, da materia de ciencias sociais. Vou aquí a presentación e imos ver pois eses apartados que ten o tema. Así vou repasando tamén xunto con vos. Xa sabedes que a presentación que fago sempre as comparto en agueiro, pero que a veces esa presentación vou elaborando co paso das semanas. De todas maneiras, eu sempre vos proporciono ou fichas para repasar na aula ou no libro de texto. Neste caso, tedes no libro de texto algunhas páxinas que son interesantes porque tratan precisamente sobre este tema. Contidos da unidade. Sempre está ben en calquera presentación facer un índice, non? Unha especie de bloques, de apartados que ten este tema. Así facémonos unha idea de todo o que contén, todo o que ten dentro. Eu fixen este resumo ou este esquema. Non? Primeiro, a Unión Europea, os seus obxectivos políticos e económicos, imos falar un pouquiño de en que consiste isto de obxectivos políticos e económicos, que é a Unión Europea, cousas que xa falamos na aula, simplemente estamos repasando desta maneira. Os 27 Estados membros e as súas capitais, temos que coñecer eses 27 Estados membros da Unión Europea, coñecer tamén as capitais, saber situar os estados dentro dun mapa da Unión Europea, saber identificalos e marcar o lugar no que están, pero, insisto, non é necesario saber situar as capitais, non chegamos a tanta precisión. Os países sí, pero as capitais, coñecelas, pero non vai ser necesario saber situalas. Sería un poquinho complicado. Terceiro apartado, as institucións da Unión Europea, das que tamén falamos na aula, os símbolos da Unión Europea, o mercado único e a zona euro, e, por último, tamén, como un pouco de conclusión, a importancia de pertencer á Unión Europea. Comezamos, entón, repasando polo principio. A Unión Europea, que é cales son os seus obxectivos, é dicir, que pretende, que busca conseguir, para que existe, que é e para que existe. Entón, podemos dicir que a Unión Europea é unha organización económica e política integrada por 27 Estados europeos democráticos. Se explicamos esta frase, esta oración, primeiro, cabería recordar unha cousiña, que no libro de texto aparece o número 28. Sabedes que claro, o libro queda obsoleto, quere dicir, queda anticuado no momento que o Reino Unido abandona a Unión Europea, que foi unha cousa que sucedeu recentemente. O libro de texto, como foi elaborado antes, veredes que pon 28. Xa sabedes que non é certo, que eso temos que actualizalo, non? Porque realmente, hoxe en día, a esta altura, no ano 2022, o número de Estados membros da Unión Europea é de 27. Organización económica e política. Vale? Organización, é dicir, é como un clube de países organizados. Teñen unhas normas de organización. Non é simplemente que os países estén formando un grupo, senón que ese grupo ten unha organización moi complicada, moi complexa. Veremos algunhas desas partes da organización. Económica e política. Que significa isto? Pois económica, como vedes aí esa imaxe dos euros, económica ten que ver co diñeiro, cos cartos, coas empresas, co traballo da xente, coas infraestructuras, é dicir, as vías de comunicación, as estradas, os aeroportos. Detrás de todo iso está a parte económica, que é a parte do diñeiro, que é moi relevante, moi importante, podedes imaginar na relación entre os países, é un elemento moi importante, a parte económica. Sempre que escoitedes a palabra económica, que ven do grego, por certo, ten que ver con diñeiro. E política, tamén outra palabra que tamén ven do grego, como moitas outras, ten que ver con chegar a acordos, con
tomar decisións, con gobernar as cousas. Entón, a política tamén dice que é a arte do acordo. Poñense de acordo varios países, eso forma parte da política. A política está pensada para que os acordos leven ao benestar de todos, esa é a idea da política. E unha palabra que moitas veces se utiliza como algo negativo, non? Escutámoslo moitas veces, a política, pero, sin embargo, deberíamos pensar que a política é tan importante que as nosas vidas, a vida persoal de cada un de nós, está estreitamente influenciada pola política, porque a decisión que se toman aí vanos afectar na nosa vida, no que comemos, no que facemos, nas cousas que consumimos, na televisión que vemos, nos xornais, nas estradas, nas escolas, nos hospitais. A política está detrás de todo iso, así que é moi importante. E, por último, a palabra democrático, da que tamén falamos na aula, significa que son 27 estados nos que os gobernantes, as gobernantes, son elixidos por votación. É dicir, democracia significa o poder do povo, o poder da xente. A xente, os cidadáns, as cidadás destes estados poden elixir as persoas que os van gobernar. Iso a diferenza dunha dictadura. Nas dictaduras, como tamén temos falado, non existe democracia porque os dictadores están no poder e non están porque os elixirá ninguén, simplemente que están aí e non aceptan que a xente teña dereito a elixilos. Así que ese é un elemento fundamental. Obxectivos políticos e económicos, é dicir, que pretende? Que pretende a Unión Europea? De logo, moitas cousas, claro, habería que resumilo moito. Para resumilo en 4 liñas, en 4 apartados, que serían moitísimos máis que estes 4, poderíamos dicir que estes son os obxectivos esenciais. Por un lado, promover a democracia, é dicir, impulsar a democracia en todos os países. Como ese é un criterio obrigatorio para entrar dentro da Unión Europea, pois é unha maneira de promovelo. É dicir, ou eres un Estado democrático, ou hai democracia no teu país, ou senón non tes posibilidade de entrar nesta organización. España, durante moito tempo, non puido entrar neste clube de países porque durante moito tempo España non foi democracia. España empeza a ser democracia nos anos 70 do século pasado, coa Constitución, 8 anos despois da Constitución, é cando España é admitida dentro da Unión Europea, do que entón era a Comunidade Económica Europea. Pero antes era imposible porque España non cumpría un requisito fundamental. Así que é unha maneira tamén de promover que a democracia estea en todos estes países que queran entrar. É como, aquí non entras se non eres democrático. Outro obxectivo que trata de perseguir a Unión Europea é fomentar a unidade entre os distintos povos europeos, entre as xentes dos distintos estados. É dicir, esa palabra unión só indica moito, non? A unión entre todos estes estados europeos trata de promover eso, que haxa un entendemento, unha concordia, unha boa relación entre os distintos países, entre os cidadáns duns países e de outros, que nos coñezamos, que nos respetemos. Fomentar a unidade tamén, como a sempre, en moitas cousas da vida. Cantos máis unidos estamos, máis fortes somos, non? Separados, normalmente somos máis débiles. Unidos, normalmente somos moito máis fortes. Tamén hai esa idea de unidade, de unión, de concordia. Por outro lado, tamén, na parte económica, impulsar o desenvolvemento económico. Isto que é? Desenvolvemento económico. Pois promover que as empresas europeas vayan ben, que haxa traballo para a xente, que a economía funcione, que teñamos unha situación de certo benestar, non? E iso vai unido coa última liña, mellorar as condicións de vida das cidadás e dos cidadáns. É dicir, o obxectivo é que os europeos, as europeas, que formamos parte desta organización, pois teñamos unha vida mellor. E unha vida mellor en que se pode ver? Pois, por exemplo, nunha atención médica, unha atención sanitaria boa, nunha educación, é dicir, nunhas escolas ben dotadas, nunhas vías de comunicación, por suposto que a xente poida ter o seu traballo, que poida levar adiante unha vida en boas condicións, que teñamos oportunidades para desenvolvernos e para vivir con saúde, con seguridade. Todas esas son as ideas que hai detrás da Unión Europea. É dicir, a Unión Europea existe para tratar de lograr estes obxectivos que son moi ambiciosos e moi importantes. Continuamos. Continuamos agora sí con esa lista longa de 27 estados e as súas capitais
que forman parte desta Unión Europea. A Unión Europea hai que pensala como un espazo inmenso e moi grande, porque 27 estados son moitos, e unha poboación tamén moi numerosa. É unha parte do tema, pero non é a única parte. Imos facer un pequeno repaso tamén aos estados membros da Unión Europea e as súas capitais. Alfabéticamente, teríamos que empezar pola Alemanha, pero se empezáramos tamén polo país máis poboado, tamén teríamos que empezar por Alemanha, porque son máis de 80 millóns de habitantes. Así que o país que iría de primeiro tanto en poboación como pola letra. E tamén dunha gran importancia histórica, porque tamén foi un país fundador da Unión Europea, foi dos primeiros, dos 6 primeiros, así que o papel de Alemania dentro desta organización foi moi importante, é moi importante e seguramente sempre vai ser moi importante. Aí tenes unha imaxe de Berlín, que é a súa capital, é unha cidade tamén que merece a pena visitar unha vez. Eu teño estado unha vez e teño gañas de volver cando poida. Outro estado membro, tamén fantástico estado, maravilloso, extraordinario para poder visitar, é Austria e a súa capital, Viena. Ese é un palacio moi famoso que hai en Viena, nas aforas de Viena, que é o Palacio Schönbrunn, o palacio onde vivía a emperatriz Sissi, que tamén foi un personaxe histórico moi importante. Bélxica, outro estado da Unión Europea moi importante como todos, pero a importancia de Bélxica é que a súa capital, Bruselas, é considerada a capital da Unión Europea. Non é a capital oficial, pero moitos organismos e institucións teñen a súa sede en Bruselas. Así que, ao fin e ao cabo, casi considerada como se fose a súa capital. Outro estado, Bulgaria, a súa capital é Sofía, aí tedes unha igrexa en Bulgaria. En Bulgaria hai moita poboación que é de religión ortodoxa, e esas son as igrexas ortodoxas, é dicir, son cristiáns, pero non son católicos, senón que son ortodoxos. Chipre, que é unha illa da que xa falamos no tema anterior, cando falamos da Europa física, é unha illa, pero tamén é un país, o país que está ocupando, lóxicamente, esa illa. E a súa capital é Nicosia. Croacia, capital Zagreb. Dinamarca, a capital Copenhague. Aí tedes a bandeira de Dinamarca. Eslovaquia, a capital Bratislava. Eslovaquia, que son veciños de Austria. De feito, Bratislava é unha cidade, a capital de Eslovaquia, que está moi próxima a Viena. Viena, capital de Austria, Bratislava, capital de Eslovaquia, están a uns 60 minutos, creo, máis ou menos, 60 kilómetros, 60 minutos, pero están moi próximas as dúas cidades, sendo capitais de estados diferentes. Eslovenia, capital Ljubljana, non confundades Eslovaquia con Eslovenia, ainda que son países máis ou menos próximos. España, capital Madrid. Estonia, capital Tallinn. Este é un país que xa está no norte, no Báltico. Finlandia, tamén no mar Báltico, capital Helsinki. Francia, capital París. Grecia, capital Atenas. Hungría, capital Budapest, outra cidade tamén moi fermosa. Aí tedes o Danubio, precisamente, do que tamén falamos. Ao final, vedes que todos os temas están relacionados. Evidentemente, a Europa física e a Europa política son como dúas capas do mesmo. A Europa política está situada sobre a Europa física. Entón, sobre os ríos están as cidades. As pontes están situadas por enriba dos ríos, por suposto. Así que o Danubio, o río Danubio, tan importante, pasa por moitos sitios, entre outros, por Budapest, que é a capital de Hungría. Irlanda, capital Dublín. Italia, capital Roma, aí temos o Coliseo romano. Letonia, a capital de Letonia é Riga. Lituania, capital Vilnius. Luxemburgo, capital tamén Luxemburgo, este é un país pequeniño. Malta, outro país tamén pequeno, que é unha illa, capital A Valeta. Países Baixos, ou Holanda, hoxe en día acostumámonos máis a chamalo Países Baixos, que é máis aceitado, porque Holanda realmente é unha parte dos Países Baixos. E a capital dos Países Baixos, Ámsterdam, que é a que vedes na fotografía. Polonia, capital Varsovia. Portugal, tamén os nosos veciños, capital Lisboa. República Checa, a capital é Praga. Romanía, capital Bucarest.
Suecia, capital, Estocolmo. E aí temos os 27 Estados membros. Claro, son 27, un número grande. Por tanto, aprender esta lista, hai que traballala, hai que revisala, xogando. Depois podemos arrematar o vídeo cunha partida do xogo este de atopar o país e de marcar no mapa. Pero quero dicir que leva o seu tempo, leva tempo. Leva tempo saber os países e as capitais. Continuamos con outros apartados do tema, dos que tamén falamos na aula, e agora convén recordar e repasar para ter claro. Espero que este vídeo tamén poida valer para solucionar algunha dúbida que poidera quedar na aula. As institucións da Unión Europea. Dicía unha aula que lóxicamente, unha organización tan grande como a Unión Europea necesita repartir o traballo entre moitas persoas. Hai moito traballo por facer, hai que dedicarse a moitas cousas, evidentemente, eso non o poden facer un grupo reducido de persoas. Necesitarán distribuir ese traballo entre moita xente, porque é un traballo inmenso. 27 Estados membros, millóns e millóns de habitantes, un montón de asuntos que tratar e que resolver. Por tanto, a Unión Europea é unha organización moi complexa, con moita xente participando, cun reparto de tarefas moi determinado, que imos ver. As institucións son estes departamentos, estas persoas, estes grupos de persoas, como equipos de persoas que se encargan de distintas cousas. Como falamos tamén na aula, que puxen un pouco ese exemplo de distintos equipos que fan cousas diferentes. Empezamos por unha moi importante, que é a Comisión Europea. A Comisión Europea está integrada polos comisarios e comisarias, por iso se chama comisión. Comisarios e comisarias. Son os que vedes na fotografía. Eses son actualmente os comisarios e comisarias da Unión Europea. É o que se pode dicir o goberno da Unión Europea. A Unión Europea non ten un goberno como un Estado, pero é unha cousa parecida a un goberno. Así que as persoas que vedes aí na fotografía actualmente son as que forman o goberno da Unión Europea. Teñen unha responsabilidade moi grande e moi importante. Elaboran orzamento e propoñen leis. Elaborar o orzamento é un documento no que se indica canto diñeiro imos ingresar, canto diñeiro imos ter e en que o imos gastar. É dicir, a que se dedica o gasto dos cartos que temos. Eu facía unha comparación que nos podemos na nosa casa tamén facer un orzamento. Lóxicamente unha cantidade moito máis pequena. Canto diñeiro recibo e que gastos teño que facer. E ese documento, entre o que eu teño e o que eu gasto, é un orzamento. Normalmente, claro, eu teño a intención de non gastar máis do que ingreso, porque senón teño un problema. Se gasto máis do que teño, entro en débeda. E todas as familias tratamos, lóxicamente, de gastar menos do que ingresamos para ter sempre unha parte de aforro. Se eu ingreso 1.000, se gasto 1.000, pois quedo en cero, non aforro nada. Se ingreso 1.000, poder gastar 800, quédame 200 de aforro, pois acaso surden unha necesidade. Eso é tamén o que se fai nos países. Como vedes tamén en a imaxe, creo que vos fixedes, a presidenta da Comisión Europea actualmente é unha muller. Esa muller que vedes aquí en diante, na primeira fila, que se chama Ursula von der Leyen, se non me confundo, creo que sí. Bueno, mirar, porque o teño por aquí. Ursula von der Leyen, a presidenta da Comisión Europea actualmente. Tamén engado isto de Bruselas, non? Porque a sede reúnense en Bruselas. Esa foto foi tomada en Bruselas, aí vedes as súas oficinas, a súa sala de reunión, e aí toman decisións moi importantes que van a afectar a nosa vida persoal, a de todos nós, a vosa tamén. Outra institución moi importante, moito máis grande, é o Parlamento Europeo. Aí vedes nesa imaxe, creo que a imaxe ilustrativa do grande que é esa sala, e ten sentido porque, mirad, está integrado este Parlamento, esta sala, por 705 eurodeputados e eurodeputadas elixidos pola cidadanía da Unión Europea. Que quere dicir isto? Que nós, cada 5 anos, creo que é, agora teño dúbidas se 4 ou 5, temos o dereito de elixir as persoas que nos van representar aí. Aí sentados, entre todas esa xente, están os representantes de España, os representantes que nós votamos ese día. Así que no Parlamento reúnense e o que fan é aprobar o orzamento e as leis. Ese documento de gasto e de ingreso
son as persoas encargadas de aprobalo, de dicir, pois sí, imos gastar estes cartos nestas cousas. E tamén as leis, que son as normas entre os países, que fan un papel tamén moi importante. A súa sede está en Bruselas e en Estrasburgo. Esta sala que vedes aí está na cidade francesa de Estrasburgo, Parlamento Europeo. Entón é un parlamento como o de un país, pero máis grande, porque lógicamente é un parlamento de 27 estados. Ten que representar a todos. Outra institución importante tamén, como todas as demais, o Consello da Unión Europea. Vedes aí esa imaxe? É a sala onde se reúne o Consello da Unión Europea. E quen forma este Consello? Pois os ministros e ministras dos Estados membros, é dicir, persoas que fan o seu traballo en cada un dos países, son axudantes dos presidentes ou presidentas de cada país, pero de cando en vez van a Bruselas a reunirse os ministros e ministras de cada país. Entón, esas cadeiras que vedes aquí, unha cadeira estará ocupada por España, outra por Malta, outra por Francia, outra por Portugal, outra por cada un dos 27 estados que forman a Unión Europea. Reúnense aí e tratan de chegar a acordos. Aí poden explicar un pouco tamén a situación de cada estado, os problemas que ten cada estado e as diferencias que hai entre uns e outros, pero ao final a idea é que cheguen a un punto de acordo en común. E imos coas últimas institucións, hai máis, pero estas son as 5 que estamos mirando principais. O Tribunal de Xustiza. O Tribunal de Xustiza, como a propia palabra indica, pois dedícase a facer xustiza, a xulgar. Encárgase de que se respeten as leis. Esas leis que se aprobaron no Parlamento Europeo, alguén ten que encargarse de asegurarse de que se cumplen. E que se non se cumplen, hai que poñer un castigo, unha sanción, que se di cando falamos de xustiza. E nesa sede, nesa sala que vedes aí, moi grande tamén, reúnense os magistrados e as magistradas que van decidir se un país incumpre unha norma, se é así, que sanción vai ter. Os países poden reclamar, poden dicir, bueno, mirade ben isto, eu non foi así, recurren. Entón, bueno, teñen un traballo importante que facer, porque sancionar a un país ten que ser asegurándose de que é merecido e de que tiveron oportunidade de defenderse. Así que o Tribunal de Xustiza tamén fai un traballo moi importante. E por último, destas institucións, destes equipos de traballo, hai outro moi importante, por suposto, que é o Tribunal de Contas. Aí vedes tamén, como en todas as fotografías, creo que a imaxe que ides levar un pouco da presentación é canta xente reunida, non? Canta xente, claro. 27 estados reunidos, xentes de todos os estados. As reunións teñen que ter este aspecto, sobre todo agora, no inicio da Unión Europea, que eran 6 países ou 9, pois, lógicamente, seguro que era máis fácil de organizar. Canto máis grande, pois máis difícil, máis complicado. Que fai o Tribunal de Contas? Pois encárgase de controlar os fondos da Unión Europea, os cartos, os ingresos, os gastos, que cada país gaste os cartos no que ten que gastalos, nos que se indicou. Levan esa vigilancia do gasto. Como, imaginade que na vosa casa danvos uns cartos para gastar nun diccionario. E vos ides e gastades no que non é. Pois o Tribunal de Contas sería mamá ou papá que vos van dicir, non, eu dinche estes cartos para isto, non é para esta outra cousa. Teñen que controlar que os fondos están ben gastados no que se decidiu. A súa sede, como no Tribunal de Xustiza, é Luxemburgo, a cidade de Luxemburgo, capital de Luxemburgo. Ben, fixen o repaso o máis detallado posible por esas 5 institucións. Espero que entendades ben eso, que teñen que facer un traballo moi importante e como é tanto traballo, teñen que repartilo entre moita xente. Seguinte apartado do tema, os símbolos da Unión Europea, os símbolos, as imaxes, cousas que identifican a Unión Europea. Imos ver cales son os 3 símbolos da Unión Europea. E aí os tedes na imaxe. Por un lado temos a bandeira, que a bandeira é a que representa a Unión Europea. Esa bandeira non é a bandeira dun estado concreto, sino a bandeira de todos os estados. Están todos representados nesa bandeira. É dicir, esa bandeira tamén é nosa. Aí tamén estamos nós, porque España forma parte da organización da Unión Europea, entón esa bandeira europea tamén é unha bandeira que nos corresponde a nós. A bandeira europea, como vedes, fondo azul e 15 estrelas amarelas. Eso en canto a bandeira. En canto ao himno tamén. A Unión Europea tamén ten o seu himno.
como temos tamén falado, temos escoitado algunhas veces, dicen 15, son 12 estrelas. Decidiu, volvendo un pouco das estrelas, como aumentou moito o número de estados, era imposible facer unha bandeira, ou non era moi apropiado facer unha bandeira que fose cambiando a medida que iban cambiando o número de estados, porque sería necesario por facer modificacións casi permanentemente. Así que a bandeira quedou co aspecto que vedes aí. O himno, volvendo do himno, o himno é unha peza musical moi famosa de Beethoven, que era alemán, e o que levaba por título a Oda, o himno á alegría. Ese é o himno da Unión Europea. E por último temos o lema, que é unha frase que trata de definir o espírito e a intención da Unión Europea. Sabedes que o lema é unida na diversidade, que é un resumo moi acertado de que estamos unidos nunha organización moi grande, pero que ao mesmo tempo hai unha gran diversidade de culturas, de linguas, de tradicións, incluso tamén de religións. Toda esa diversidade pode estar unida dentro dun mesmo proxecto. Esa é a idea dese lema. E para ir rematando xa, mercado único de zona euro, vimos ver que era isto do mercado único da zona euro. Mercado único. O mercado único, como pon no voso libro tamén, que o podedes revisar, debedes facelo, permite o intercambio de produtos e servizos que resulta favorecido pola eliminación das aduanas. Antigamente, cando non existía a Unión Europea, nin existía este mercado único, para vender un produto nun país distinto, pois había que pagar nas aduanas por cruzar, por cambiar de país. E hoxe en día, a Unión Europea que permite poder vender produtos dun país a outro sen ter que pagar esta aduana. E iso favorece, abarata o produto e facilita o comercio entre os distintos países. Esa fotografía que está aí, vedes, son distintos transportes, medios de transportes que se ven beneficiados porque este intercambio que facemos de mercadorías, España pode venderlle cousas a Alemania pode venderlle produtos a Grecia, Grecia a Alemania, e entre todos os países formamos como un mercado no que se poden intercambiar eses produtos e ao final saímos todos favorecidos. Esa é a idea. Ti o teu produto, se por exemplo ti en España produces pezas para coches, que hai empresas que se dedican a isto, podes vender o teu produto non só en España, senón en toda a Unión Europea, sabendo que vas ter esa posibilidade de comerciar con moita máis xente, podes vender moito máis, podes ter máis éxito. E iso sumado de todos beneficia o consunto. Iso en canto ao mercado único. Eso, eliminación de aduanas favorece o comercio entre países. Non hai eses impedimentos que había antigamente. E a outra cousa que hai moi unida, porque son cousas casi moi parecidas, é a zona euro. A zona euro é a zona que forman 19 dos 27 estados da Unión Europea, que utilizan a mesma moeda, o euro. Vos sabedes que España está dentro desta zona, pero non todos os estados da Unión Europea teñen euro. Hai 27 estados da Unión Europea e 19 deses 27 sí que teñen a moeda única, que é a moeda común, que é a que temos nos nosos petos, porque España está dentro, xa como vos digo. Na fotografía aí vedes o Banco Central Europeo, que está en Frankfurt, Alemania, que é o que se encarga de controlar o euro, de que o euro, os billetes de euro, fai un pouco control tamén dos intereses, de unhas cousas que afectan a economía de todos os estados membros. Isto de ter a mesma moeda favorece o desenvolvemento económico e o comercio entre eles. Podemos comprar cousas de outros países sen necesidade de utilizar de ter que cambiar moeda. Isto tamén favorece tamén a cidadanía. Cando cambiamos de país, imos a Portugal, imos a Francia, imos a Alemania, os cartos que imos empregar son os mesmos. Os billete que che vale en Vilagarcía valeche tamén aquí en Frankfurt e vale tamén en Roma e en outros 19 estados da Unión Europea. Así que favorece evidentemente o desenvolvemento económico dos estados. E por último, o que poña aí, a importancia de pertencer á Unión Europea. Non teño unha diapositiva sobre isto, pero é evidente, se comprendemos todo o tema, que estar dentro deste clube, desta organización, favorece o comercio, favorece a economía, favorece o intercambio, a seguridade, e para un Estado é importante. É dicir, un Estado como España, por exemplo,
durante moitos anos desexou entrar dentro, e España defende a pertenza á Unión Europea porque é algo como moi relevante para o noso benestar. Por iso é importante ter en conta iso, que estar dentro pois non é unha cousa que non teña importancia, ao contrario. Vale, ben, entón vou a ir agora a facer este xogo que xa fixemos na aula, o xogo dos países, non? Países da Unión Europea. Sabedes que o enlace a este xogo tédelo en Agueiro, na páxina deste tema, no? Na páxina no apartado de Ciencias Sociais, tedes aí o acceso, podedes xogar as veces que querades, é un xogo gratuito, podedes xogar sen tempo, podedes xogar con o reloxo, como vos prefirades. Podedes incluso escribirvos, pero non é necesario registrarse. Podedes facer o xogo sen registrarse, que é o que vou facer eu agora. Vou facer o xogo sen crono, é dicir, sen contar o tempo, con máis calma. E o xogo é moi fácil, realmente, moi visual. Vedes aí, aparecenos o país en castelán, e nos temos que facer clic na silueta, no lugar do mapa no que está este país. É unha maneira entretida, cómoda, relaxada, de darnos conta si temos dominado este apartado. Pero xa digo que este é un apartado do tema, non é o único, é dicir, non basta con saber isto, non significa, saber situar os mapas non significa entender que é a Unión Europea. Vale, Países Baixos, capital Ámsterdam, é este país que está aquí, nesta parte. País que chamase Países Baixos, temoslo falado na clase, non porque este máis baixa, a xente sexa máis baixa, que a veces faise este chiste, non? Porque realmente está por debaixo do nivel do mar. É unha cousa curiosa. Eu teño estado unha vez neste país e o nivel do mar está por enriba das casas, aunque teñen uns diques que son capaces de manter ese nivel do mar e poder dar vida a xente. É dicir, é un traballo de enxeñería increíble. A existencia deste país é casi como unha milagre técnica. E temos os Países Baixos e a capital Ámsterdam. Francia, veciños nosos, un país tamén moi extenso, capital París, marcamos aí Francia. Letonia, este xa non é tan fácil porque non temos tanta referencia, quédanos máis lonxe. Letonia forma parte dos países aquí do Báltico. Destes tres países, que antes eran da Unión Soviética, temos aquí estes tres, Letonia é o que está no medio dos tres, Letonia. Capital Riga. Estonia, pois outro veciño. Se este é Letonia, Estonia, que está ao norte, é este. España, aquí non teremos dúbidas, pero Luxemburgo, dicía eu antes, Luxemburgo que é a sede do Tribunal de Xustiza, Tribunal de Contas, é un país pequeniño que está aquí. De feito, fálase de que estes tres países como se fose un só país, non? Chámase Benelux, de Bélxica, de Netherlands, que é Holanda, Países Baixos, mellor dito, e Luxemburgo. Marcamos aí Luxemburgo. Grecia. Bueno, estivemos traballando Grecia, falando da súa mitoloxía, dedicamos un tempo do primeiro trimestre. O final do primeiro trimestre foi dedicado a Grecia, así que tampouco debería ter misterio. Grecia, Creta, a illa de Creta que está aquí, que forma parte de Grecia, marcamos a Grecia, a capital sería Atenas. Malta, un país moi pequeniño, unha illa moi pequeniña que está aquí ao sur da illa de Sicilia. Esta illa de Sicilia, que é de Italia, e aquí, no sur de Sicilia, está Malta, capital, a Valeta. Croacia. Croacia, lembrade, país que ten costa, ten mar Mediterráneo. É un país bastante turístico. Ten esta forma que parece a boca dun peixe, non? A boca dun, non sei que dicir, unha boca un poquinho que mete un pouco de medo. Croacia. Capital, Zagreb. Italia, falábamos antes de Malta, pois Italia, a Bota é o sur de Italia, aquí no norte están os Alpes, un país tamén extraordinario. Capital, Roma. Suecia, imos ao norte. Suecia, este país de aquí, na Escandinavia, capital, Estocolmo. Dinamarca, na península de Sudlandia, tamén ten varias illas, de feito a capital, que é Copenhague, está na illa leste, xa bastante próxima a Suecia.
Bélxica, xa dicíamos antes, Bélxica, fronteira con Francia, está aquí, que capital Bruselas, como vedes tamén, está nun lugar bastante céntrico do norte de Europa, sur de Europa, é un punto que é casi como se fose a súa capital. Irlanda, na illa de Irlanda, claro, o Reino Unido agora non forma parte da Europea, pero Irlanda, que tamén está nas Illas Británicas, sí que sigue sendo, porque Irlanda é un país distinto. Cando o Reino Unido decidiu abandonar a Unión Europea, evidentemente Irlanda continúa, porque Irlanda, xa vos digo, é un país diferente. Esta parte que vemos aquí, é a Irlanda do Norte, este trozo que hai aquí, pertence ao Reino Unido. Aí hai unha longa historia, outro día preguntabades na aula sobre este asunto, pero lógicamente, lamentablemente, non temos tempo para contar todas as cousas de por que existe isto. A nos agora interesanos saber que Irlanda, capital Dublín, está na Unión Europea. Austria. Ahora vemos como os países do centro de Europa que poden ser confusos porque hai varios países nesta área. Creo que Francia, España, Portugal, Alemania, pois isto é fácil de seguir. Italia, por suposto, tamén, estes países grandes. Aquí onde pode haber confusión, aquí e aquí. Austria son veciños dos alemáns, tamén falan alemán, e ten esta forma que eu digo que parece unha pipa. A veces isto tamén vale para recordar os países. Eu penso na forma de pipa que ten aquí, sei onde está, que está aquí no medio, que ten fronteira con Austria, con Italia, perdón, e capital Viena, que está incluso por este lado. Hungría, un destes países precisamente, e son veciños dos austríacos. Austria este, Hungría este de aquí. Fai moito tempo formaban o núcleo dun gran imperio, que era o Imperio Austrohúngaro. Así que isto é Hungría, capital Budapest. Agora ben, Romanía, que estarán en galego Romanía, un país tamén bastante grande, que ocupa esta parte do leste de Europa, que ten costa, está bañada polo Mar Negro. Nesta parte ten praias aquí no Mar Negro. Isto é Romanía, capital Bucarest. Portugal, bueno, tamén facilísimo para nós, porque temos ao lado esta franxa de terreo da Península Ibérica e a capital Lisboa, que está por aquí. Xa vos digo que a capital non temos que saber onde situala, pero o país, sí. Chipre, unha illa que xa falamos no tema anterior. A illa de Chipre, capital Nicosia. E continuamos, que son 27, agora imos coa 20. Eslovenia, destes países que están aí no centro de Europa e que poden ser confuso. Eslovenia, este país pequeniño que está aquí, país pequeniño, non ten moitos habitantes, que ten fronteira con Croacia, ten fronteira con Hungría, ten fronteira con Austria e ten fronteira con Italia. Está aí, capital Ljubljana. Bulgaria, veciños dos romaneses, ¿no? Isto é Romanía, Bulgaria está ao sur. Bulgaria estaría entre Romanía e Grecia. Son veciños dos gregos e son veciños dos romaneses. Capital Sofía. A República Checa ou Chequia, tamén veciños dos alemáns. Alemania, pois, a República Checa. De feito, cando foi a Guerra Mundial, pois, houve unha invasión tamén os alemáns invadiron o norte primeiro o norte, depois o resto da República Checa. Capital, Praga. Polonia, veciños tamén dos alemáns. Aquí temos un país grande, un país bastante extenso, unha chaira moi grande, tenlle causado problemas a Polonia, non ten case montañas, entón é moi fácil de invadir. Ten sido invadido polos rusos, polos alemáns. Polonia, capital Varsovia. 24. Lituania, era un destes tres países que dicíamos que había aquí. Xa saiu Letonia, que é o do medio, Estonia, que é o que está máis ao norte, Lituania é o que está máis ao sur destes tres, e a capital é Vilnius. Eslovaquia, veciños dos checos. De feito, isto antes era o mesmo país. Existía o país de Checoslovaquia, formada por Chequia e Eslovaquia. E aquí temos Eslovaquia, capital Bratislava. O que dicía antes, Austria, Viena está aquí, Eslovaquia, Bratislava está máis ou menos por aquí. Por eso son veciños e as capitais están moi próximas. Así que Eslovaquia, non vos confundades, Eslovaquia é isto, Eslovenia é isto. Eslovaquia é máis grande Eslovaquia que Eslovenia. Eslovaquia, capital Bratislava. Alemania,
país máis poboado da Unión Europea, que está máis ou menos no centro da Unión Europea, Alemanha, capital, Berlín. E por último, para rematar o mapa, Finlandia. Volvemos ao norte, a Escandinavia, Mar Báltico, e aquí temos Finlandia e a capital Helsinki, que está aí situada nese país ao norte. Entón, sabedes, este xogo, que non fai falta xogar por velocidade, que non se trata diso. Se queres probar velocidade, probade, por suposto. Pero se queres probalo con calma, como acabo de facer eu, pois tamén. É unha maneira, creo que bastante entretida, de comprobar se o sabemos. Realmente, se ti vas contestando e non tes fallos, pois, bueno, xa está claro que tes controlada esta parte, que tes dominado esta parte. Pero, insisto, xa con isto remato, o tema, como vedes, é máis extenso que unha lista de países que se sitúan nun mapa, e unha lista de capitais. Eso hai que sabelo, por suposto, pero temos que tamén coñecer, pois eso, os obxectivos da Unión Europea, algunhas das súas institucións, mercado común, zona euro, entender un pouco que é a Unión Europea, en que consiste, por que é tan importante para as nosas vidas. Así que esos son os elementos que son fundamentais. E que o mércores próximo, este mércores, faremos esa proba para ver que entendimos e que sabemos explicar con detalle todo isto relacionado coa Unión Europea. Sen máis, remato aquí este vídeo, tratarei de facer outros parecidos e espero, como sempre, que vos resulte de axuda. Se tedes algunha dúbida, preguntade, aínda estamos a tempo de solucionar algunha dúbida que poida surdir, sobre todo no momento que nos poñemos de verdade a estudar e cando a veces aparecen cousas aí que non están moi claras. Nada máis, un abrazo do profe e vémonos no seguinte.